Aquí no están, presentamos a nosa base, que son as máquinas expendedoras, temos máquinas expendedoras de todo tipo, presentamos tamén outro tipo de máquina pequena para a hostelería, presentamos envasadoras ao vacío, etc. Levamos a distribución dun aceite de oliva virxen extra de Baena, que tamén estamos no stand de Andalucía. Temos tamén tratamiento de diñeiro, temos máquinas para contaxe de billetes, detector de billetes falsos, contaxe de monedas, detector de monedas, etc. A empresa Gerlo leva funcionando máis de 25 anos, temos sede social en Lalín, en Santiago de Compostela, desde aí traballamos para toda Galicia, temos tamén, fixamos a incursión fora de Galicia, que tamén estamos por Cataluña e algún sitio por aí máis, pero dedicámonos basicamente ao tema de máquinas expendedoras, somos especialistas en montaxe de tendas 24 horas, estamos en institucións, en empresas, en todo tipo de establecementos. Estamos tamén pois especializados no tema de montaxe de videovixiancia, control de accesos, etc. Temos pequena maquinaria para a hostelería, máquina de zumos, envasadoras ao vacío, desengrasantes, limpiadoras de cubiertos, bueno, un sinfín de cousas nesa dirección, nese sentido. Sí, nos mantémonos, temos unha continuidade, vamos, digamos que imos en línea ascendente os últimos anos, despois de eses anos de baixada obligatoria polo tema da crisis, estamos estables, digamos que vamos progresando adecuadamente. Normalmente traballamos por, digamos que os nosos millóns comerciales son os nosos clientes, entonces traballamos polo boca a boca, aparte que temos comerciales na calle, pero bueno, vamos funcionando casi que polos contactos directos dos nosos clientes. Calquera tipo de negocio, onde haxa persoal ou clientes do negocio, non? Últimamente estamos especializados nas tendas 24 horas, seguimos coa quinta tienda en Santiago de Compostela, donde o Correo Galego ten moita presencia. Gerlo, levamos ali 25 anos, tamén temos algo de presencia, non? Pues, digamos que o vending é un sector que pode estar en calquera lugar, porque che dá un servicio 24 horas a túa demanda, o sea, podemos vender calquera tipo de produto. Incluso produto de alimentación para compras para de última hora para casa, o sea, podemos vender cualquier tipo de produto, podemos montar unha tienda prácticamente con casi todo. A gran novedade, si queredes vela, é unha máquina que nun metro cuadrado temos un servicio completo de cafetería. Bebidas quentes en todo, o sea, café en grano que moe ao instante, en todas as versións de bebidas quentes, bebidas frías e alimentación, cualquier tipo de snack, un metro cuadrado con lector de billetes, lector de tarxetas e monedero, para traballar con monedas, tarxetas ou billetes, evidentemente.